Bueno, pois imos agora co equipo galego que está pior clasificado, no que levamos ata agora de Liga, un Coruxo que, bueno, parece que vai ter difícil para pelexar para outra cousa que non sexa a permanencia. Caeu ante un Zamora que é segundo, ollo. É que o Zamora é a absoluta revelación deste subgrupo 1, un Zamora que aos 3 minutos xa gañaba por 1-0, o tanto marcado por Íñigo Piña. Eu lembro a primeira xornada, cando o Zamora gañou en Coruxo por 0 goles a 1, alabábamos o comportamento do Zamora, que vos automatismos, como mantiveron o equipo do ano pasado, e realmente conseguiron darlle continuidade, polo menos, ata esta xornada. E a ver agora quen para o Zamora. E pola contra o Coruxo, aí estamos vendo ese centro de Jairo Cárcava que non atopou o remate de Rivera, o Coruxo que está metido en problemas e xa está a 6 puntos da zona de tranquilidade, que co curtas que son as ligas son moitos puntos, e ademais perde a Crespo para a vindeira fin de semana. Non só pasou isto coa expulsión de Crespo, senón que prácticamente nunha acción seguinte, despois deste lanzamento de falta, chegou a xogada do 2-0. Non están ben as cousas no Coruxo, están moi ben no equipo do Zamora, e aí chocáronse ou enfrontáronse dúas series de resultados contrapostas. O certo é que o Coruxo necesita reaccionar, reactivarse canto antes. Que é o gran problema que non hai tempo para ninguén. Claro, e que as ligas son moi curtas e estamos a moi poucas xornadas do final desta primeira fase.